Excuse me, miss, falan vostedes inglés? Déixame a min, María, que ti en idiomas non estás moi posta. Yes, fillo. Great, because I need to find the supermarket. Xa, sabes que pasa? Que eu son máis de francés, porque na miña época dábamos francés, ainda non nos invadira o inglés, mademoiselle, Beaucoup, folla gras. I'm sorry, what? De onde ves ti? Espera que non me entende. You, Giri, non me entende. Que queres logo? Supermarket. Agora entendín. Che ves, María, cando un quere podes entender perfectamente. Quere ir aos supermarkets. Moito me gustaba ese programa. A ti non, María? A min o que máis me gustaba era cando a Tilano tocaba a trompeta e máis cando levaban as tres rodas do coche e non levaban o coche. Era boísimo. Pero mira, ese programa xa non se fai. Vaite a Televisión de Galicia. Televisión de Galicia. E ali preguntas polo plató 1000. Olles a AP9. AP9. Iso é cara Santiago de Compostela e xa ali tiras para San Marcos. E cando chegas ali xa preguntas por Super Piñeiro e xa el xa arregla. Okay, thank you very much. Ale, nada, fillo. Vaite pola sombra, Idiomas, querida.